Bos días, queridos amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Xa todos os que seguides este espazo matinal sabedes que son moitos os meus mestres, que dende o grupo cultural Nos a Xente do Redor contribúen na miña culturización. Coa súa palabra, eu hoxe quero poñer voz e compartir con vos un poema do meu homónimo e amigo Paco Ledo, que titúlase Nos Maniños. No inverno, entre ribeiras, pousei os ollos no Miño e escoitei por vez primeira a linguaxe que fala o viño. Pingaba a fonte de Atán, fonte que amamanta o río, e un neno comía uvas e pan nunha adega dos Maniños. Devolve os ecos á fervenza, petos das vellas machadas, os que naceron na uvenza das cotas contra as estacas. E xuntáronse forzas e voces nun verxel de chao escravo, para que il fale por nós con feitos nos vindeiros anos, recordando os principios que protexen o seu encanto, como amo que coa ollada fai que medre o seu cabalo. Gracias, Paco.